Bueno, boas tardes, benvidos e moitísimas gracias por tomar a decisión de vir a unha especie de debate político cunha tarde como a que hoxe nos premia a primavera. Sin embargo, eu entendo que este autor novel no sentido de ser xoven e de ser tamén novo aínda no mundo da edición, aínda que ten vocación, e o ter vocación está garantizada a pervivencia e a continuidade da súa obra reflexiva por escrito, que é unha cuestión fundamental para que as ideas pervivan. Os que tuvemos que ver algo coa política sabemos perfectamente que a historia das ideas é un conocimiento histórico e tamén dialéctico que aquelas persoas que teñen interés na política han de prestarlle moita atención, naturalmente. A atención é consecuencia do interés. E aquelas persoas que nos ten interesado o futuro da sociedade que formamos parte, o do país no que vivimos, aprendemos e falamos, pois é natural que non nos coste traballo facer o que Sergio, investigando, dándolle voltas aos papeles moitas e a libros que xa non hai que buscalos nunha biblioteca, porque senón xa non están ao alcance da bandún, porque a reflexión política e a historia das ideas, insisto, son para as persoas que teñan vocación política unha condición fundamental. O libro de Sergio, dedicado ao pensamento político de Piñeiro, é unha aportación moi interesante que os que temos interés nesto, insisto, esperamos con moito interés que se lle dé continuidade, porque el fala de outros estudiantes, de outros doutorandos que están traballando sobre os mesmos temas e que, por lo tanto, xa constituyen un pequeno núcleo de reflexión que garantiza que as ideas non esmorezan. Porque o malo das ideas, que moitos dicen, bueno, ahora acabamos con esta semente. Non, é que as ideas renacen. Pasan a veces séculos e un pensou que desto non se iba a volver a falar e un día tropézase con que ese é un motivo de reflexión das xeracións que hoxe todavía comparten con nosa historia do mundo. Estos días, con motivo do desastre de Gaza, desa vergonza para a historia da humanidade, un pensaba que cousa máis triste se pasou a nosa xeración privilexiada, non tuvemos que ir á guerra. Nosos pais non tuveron que ver aos fillos tendose que enganchar nun regimento e salir a unha zona de conflito, etc. Entonces, que pasa? Pois ocorre iso, que as ideas, cando un lle parecía xa que o mundo había alcanzado un punto de racionalidade que permitía un modo de vida compartido e feliz, pois resulta que non. Eu lembro na miña modestísima experiencia persoal que cando Gorbachev propuxo aquelo da Casa Común da Esquerda que englobaría a Europa occidental progresista, aberta tamén a outras realidades e tamén compartindo incluso o respeto a outras ideoloxías, aquela xente toda iba a disfrutar dun mundo en que a razón, como dicía Hegel, guiaba a liberdade. Entonces, que iba a ocurrir? Pois iba a ocurrir que as cousas que houvese que discutir e fosen unha barbaridade que deixase pasar fame a todos os millóns de nenos e nenas que non teñen que comer, e mentre nos facemos unhas armas enormes, carísimas. Outro día aparecían unhas tomas sobre as que fabrica Corea do Norte, dicíndolle aos mozos que se preparasen para a guerra. É unha cousa tan dolorosa que realmente a política necesariamente hai que cultivala, porque que senón un ríndese, dice, eu non podo con todo eso. Ocorre moitas veces, un escoita, ve a televisión, atende un programa, un debate,
e ve a impotencia absoluta de non poder darlle a volta a iso. Hoxe, dicen que o esforzo de España polo tema do reconocimiento do Estado palestino é un esforzo baldeiro, incluso, non o din así, pero pensan, non? É unha soberbia que un liderillo dun paisiño de terceira categoría se levante e diga: oiga usted, nós temos que condenar ese xenocidio, temos que implicar á comunidade internacional e temos que someter a un líder que se sale da pauta do que poden ser os principios do dereito internacional e se lanza a un xenocidio con esa codicia que debía ter outro empleo e outra función. Por iso eu adícolle este introito á intervención de Sergio, porque que a política non é perder o tempo. A política é a única actividade colectiva que exixe que se lle dedique tempo, porque as consecuencias de abandonar ese eido ao albur da casualidade ou da violencia ten consecuencias nefastas e fatales. É dicir, a política exixe compromiso. E como estas palabras vanse gastando, as palabras tamén se desgastan co uso, cando o uso ao final non responde ao concepto que representa unha determinada palabra. Entón, claro, cando un fala de compromiso, e fala de dedicarse á política, e fala de respetar o ben común, e cando un pon interés, ou polo menos curiosidade, en que o que se invirte na fabricación desas armas monstruosas que só o velas, un xa pensa en cartos, xa non penso ni siquiera nas consecuencias terroríficas da violencia do empleo desas armas, senón que o que me estremece é o feito mismo das cantidades de diñeiro increíbles que se destinan a fabricar armamento en todo o mundo. E síguese negociando o contrabando de armas, o contrato de armas, o apoio, é increíble. Eu, que xa esbarando os 80 anos, pensei que a miña xeración había sido un privilexio absoluto, que se había encontrado con un sistema educativo democrático e plural, que tiña un sistema sanitario que lle garantizaba unha vellez razonable para os seus pais e un cuidado previsor para os fillos, etc. Todo ese mundo de racionalidade vense abaixo coa presencia evidente do que está ocurrindo en Gaza e en Palestina. É un pueblo, para que vexamos como as ideas a veces deformanse incluso na aplicación práctica polos seres humanos. É dicir, hoxe nós vimos que o traballo que pasou o pobo xudeu para establecerse nun territorio que xa non era deles, porque claro, non se poden invocar os dereitos históricos así á toa, non se pode invocar a Biblia, o que nós xa estuvemos aquí, os nosos antepasados, e Abraham, e non sei que. Eso é un libro, unha novela, como pode ser o Corán, tendrían idéntico valor como testimonios. O que ocorre que, claro, un pode creer na política nun determinado ideario ou non, e pode creer nun determinado esquema ideolóxico de creencias determinado, pero eso non garantiza absolutamente nada, pois nós temos hoxe que contemplar con dolor e impotencia absoluta o que está pasando en Palestina, sendo o pobo que padeceu o Holocausto, que foi exterminado dunha maneira violenta, crudelísima e insana, sendo agora protagonista dunha actitud cruel, despiadada e absolutamente imperdonable. Entonces, as ideas teñen que permitir en un determinado momento, e acabo, querido Sergio, teñen que permitir que un cambie de carril. Entonces habrá que decir, miren ustedes, nos apoyamos moitísimo a que cada Estado ten dereito á súa existencia e a dominar ou controlar unha actitud violenta que se poida producir, pero non está legitimado para acabar cun pobo coa pretensión
ou coa farsa, ou coa falacia de que aí se agachan uns terribles terroristas que debemos acabar con eles. Nadie proclama que haxa que respetar o terrorismo como forma de facer política. Por lo menos os demócratas nunca aceptaremos que a violencia é un medio político para impoñer un sistema de ideas. Pero bueno, en todo caso, esa cuestión moitas veces non depende dun, porque a realidad estándese e sobárdanos e non temos capacidade para detela. Eu sei que o mérito do libro de Sergio é reflexionar sobre algo que é moi concreto, pero ao mesmo tempo hai que prestarlle a atención debida, é dicir, sobre o pensamento. Pensamento é unha expresión, un nombre, unha palabra que compromete moito. Cal é o pensamento de Ramón Piñeiro? Seguro que o traballo de Sergio, que é obxectivo, é razonable, está documentado, é como bo teórico, é como bo iba a dicir estudiante, como bo doutorando, pois consigue que un chegue a valorar o que valía aquel pensamento, é saber se se conducía de acordo co aquilo que pensaba según o que se escribía, porque claro, hai que escribir porque é o único baúl das ideas, é un libro, porque as ideas un non pode ir con elas debaixo do brazo, ten que deixar un testimonio, e as ideas solo perviven, solo se heredan cando poden ser consultados os libros que as conteñen. O libro de Sergio ten a ventaxa de reivindicar unha figura que dende a súa modestia humana, desde a súa condición humilde de ciudadano que non foi capaz de achegarse á universidade como nos achegamos hoxe. Hoxe, a través da UNED, calquer ciudadano que teña interés pode inmediatamente abrir un período de estudio e de traballo intelectual na súa vida, e non pasa nada. Piñeiro era un home que realmente ele era un labrego, pero era un labrego ilustrado, que lia o periódico, que falaba cos políticos adultos, que reflexionaba sobre eso, e que deixou escritos esos pensamentos tamén. Entonces, ese traballo non é conocido pola inmensa maioría da xente moza deste país, porque que a xente moza deste país ten outras motivacións, ou polo menos unha inmensa maioría. Pero fai falta que acheguemos esa xente á condición que exixa política, que é o compromiso que dicía antes. E iso que non pode facer? Primeiro, un interlocutor, pero un interlocutor que os ouvintes reconozcan como próximo ou como formando parte da súa propia comunidade. Non é o mismo que vaya un señor de 80 anos a predicarlle non sei que filosofía a que un mozo de 40 vai ali e expoña o que topou nos libros e as conclusións que sacou para artellar un sistema de pensamento. E isto é o que nos agasalla Sergio, e que merece agradecimiento. Por eso estamos aquí, porque celebramos esas condutas, porque as aplaudimos, porque as celebramos porque que son necesarias, son indispensables. A xente hai que dicir que sí que hai que meterse na política, hai que estar nun partido, e cando perdas as eleccións, porque claro que vas a perder as eleccións, moitas veces hasta poder gañalas. Pero aí vese a casta do compromiso, cando un aguanta os sinsabores que os fracasos nos reportan, cando as metas que nos propoñemos son longas, son altas. Entonces, claro, hombre, pois hoxe, seguramente para tomar un vaso de sidra, pois ese compromiso non afoga a ninguén. Pero se nos obligan os nosos compromisos a sacrificar tempo das nosas familias, a sacrificar moitas veces tamén diñeiro do pouco que teñamos nos bolsillos, etc., entonces eso xa pesa un pouco máis, pero tamén, claro, ten moito máis mérito. Querido Sergio, excúsame que hoxe perdín a perspectiva da intervención e xa me vou polos cerros de Úbeda campante. Graciñas. Moitas gracias, señora. Moitas gracias, señora.
antes de nada, si quería comentar algo. No curso 58-59, a miña profesora de literatura, que era unha persona, unha muller soltera, creo, de 59 anos, non podo precisar, decía que en Palestina estaban condenados a traballar sempre porque aí morreran ou mataran a Jesucristo. Ela, a persona paisada, era incluso a clase de Dereito, decía que, por exemplo, Cunqueiro, que escribía Monografía, decía que un que andaba con barbas largas, que era Porfirio, que era unha persona original, decía que na miraba así, decía cantar en gallego. E hai alguén cantou Paseo Mar de Marola, Paseo Mar toda, pois ese era o outro, non? Algo outro. E así, ese son. E se me dicía, era unha cousa medio de blues, ou non sei de que estaban mandando a guerra toda sempre. Era no ano 58-59. Debe se pasar anos, se non 60 anos ou 70, ou 60. Pasaron xa anos. Bueno, eu antes de comezar a falar quixera agradecerlle a todos os asistentes, e moi especialmente a Miguel. É unha persoa, Miguel Barros, a que eu coñecín por medio deses arcaces do saber que son os libros, non? Eses baúles, esas caixas de coñecemento, antes de coñecelo en persoa. Creo que a primeira vez que coincidimos foi precisamente no Centro Ramón Piñeiro de Humanidades. Sí. Hai 2 anos ou 3 aproximadamente. Sí, pero xa tiña lido algún dos seus contributos, o seu traballo sobre a figura de Piñeiro, moito máis amplo que este humilde libro que ven a ser un contributo brevísimo que ten a vocación de esquematizar, de simplificar e de divulgar o que xa outros traballaron antes e darlle tamén, por que non dicilo, a miña visión, a miña óptica xeneracional. Claro. E aportarlle eso ao lector interesado. O libro, a vocación que ten, decía antes Miguel, que hai que se comprometer coa política. E o compromiso coa política require non só a militancia no partido, senón tamén que require o exercicio reflexivo de pensar a política. A política sempre non é un oficio, todo o contrario, é unha obriga desafiante. En que sentido é unha obriga desafiante a política? A política implícanos e oblíganos a todos a ese compromiso de pensala. E que é a política? Bueno, a política é o contrario, que diría Ramón Maiz, aproveitando que tamén, a pesar de que non este presente, aproveito para facerlle unha louvanza, non? Por ese compromiso político que el sempre demostrou non como político institucional, senón como político teórico, é dicir, como intelectual das cousas políticas. El diría que a política é o contrario, efectivamente, é o contrario da soberanía, no sentido de que un verdadeiro demócrata, un verdadeiro republicano, debe ser un combatente do principio de soberanía. Porque política e polis, é dicir, cidade e política, están íntimamente vinculadas. A política é a procura de consensos, é a procura de entendemento, é a procura de construir institucións de deliberación permanentes nas sociedades diversas e plurais, con unha gran diversidade de preferencias. É o natural, é o positivo, que nas sociedades haxa distintas maneiras de entender, dende a nación, a familia, a lingua, os intereses económicos, e a obriga do político demócrata é pensar a política, é dicir, pensar as ideas que permitan canalizar esa diversidade. A soberanía é a inimiga, é unha abstracción teórica que en realidade non existe, que o que fai é perseguir esa natureza pluralista que persete a democracia política. E, por lo tanto, aquí estamos tratando a unha figura que é a de Ramón Piñeiro, que era un dos combatentes da soberanía. Por que no libro sosteño que Piñeiro é nacionalista? Bueno, pois sosteño que é nacionalista porque ele entende que a sociedade galega ten unha obriga histórica e cultural de convivir. Pero ele é un nacionalista que non se axeita ou non se adapta aos marcos do nacionalismo determinista. É un nacionalista do seu tempo moderno. É un nacionalista crítico, é un nacionalista reflexivo, un nacionalista que para nada cae nos vicios que levaron as dúas guerras mundiais, especialmente a segunda. Os vicios precisamente desa idea tan perigosa que é a soberanía. Piñeiro ponse a soberanía e, polo tanto, non é soberanista porque leu a Jacques de Maritain, porque leu a Mounier, porque leu a Popper e porque leu os grandes pensadores da súa época e sabe distinguir perfectamente
o concepto de autonomía integral, mantido por pensadores como Munier ou como os teóricos da socialdemocracia da súa época, Bernstein, Otto Bauer, etc., dese outro concepto que é a soberanía como un todo absoluto. E para entender o nacionalismo de Piñeiro, o seu galeguismo, é preciso que nos remontemos e entendamos previamente como nace o Estado. E para iso temos que viaxar a un dos autores que antes citaba Miguel, Hegel. Hegel é o creador da idea de soberanía, é o que lle dá o pouso teórico de soberanía ao Estado como un todo absoluto. Sustituímos o Deus clásico a ese ser omnipotente, a ese demiurgo que todo o pode, que é capaz de facer absolutamente calquera cousa, que non ten límite na súa capacidade de actuación, sustituímolo agora polo Estado. Estamos en novas sociedades que naturalmente, por efecto do capitalismo, como estudia Weber, xa non son religiosas ou non teñen a mesma concepción da religiosidade, é unha clase política, esas elites que son auténticamente perigosas cando a sociedade entrega a política a elite. A sociedade do común, é dicir, o povo, a sociedade renuncia a facer a política e dice a política non vai comigo, eu non quero saber da política, non teño compromiso político, entregarei a política ás elites e que fagan a política. Pois isto é o que acontece no século XIX. Cando a Iglesia Católica e o mundo se vai facendo máis laico, a Iglesia vai perdendo poder, que engana todo ese poder é o Estado. E aí nace o concepto de soberanía como un todo absoluto. Así nacen as grandes ideas políticas que nos levan a Europa e ao mundo á Segunda Guerra Mundial. É unha guerra na que morren milleiros de persoas en nome da soberanía. Se Alemania é un Estado absoluto, ten o dereito absoluto, polo tanto, a facerlle a guerra e a liquidar a todos os estados que se opoñan a esa soberanía. Se Francia é un Estado absoluto, un Estado soberano, Francia ten dereito a defenderse por calquera medio contra a soberanía de Alemania. E así poderíamos seguir nun concepto no cal o Estado-nación remata por ser un monstro esmagante que é inimigo da autonomía integral da comunidade política e, polo tanto, da nación, e da comunidade política, polo tanto, das sociedades que viven debaixo da nación, as aldeas, as vilas, as cidades, as culturas, as linguas, as familias e, por suposto, da persoa humana, que é a gran víctima do concepto político de soberanía. Por tanto, Piñeiro é un inimigo do soberanismo, pero sí que é un gran defensor da autonomía integral das comunidades políticas. Eu sempre digo que o elemento máis interesante que Piñeiro aporta ao galeguismo é que el racha coa dinámica do arredismo, é dicir, a idea de arredarnos, de independizarnos, e implementa unha lógica de interdependentismo, é dicir, de que Galicia xa non este tolleita mirando todo o día para Madrid, pero que tampouco caiga no erro de mirarse só a si mesma. Galicia célula de universalidade, que foi o gran lema da xeración Galaxia na que Piñeiro foi o gran pensador, o gran intelectual. É dicir, Galicia entendida como unha comunidade política, non soberana, sino interdependente e integralmente autónoma en Europa e no mundo. Afondaba previamente Miguel na figura de Piñeiro. É certo que cando nos adentramos nesta figura, primeiro debémonos preguntar por que nos interesa Piñeiro. E a resposta é clara. Piñeiro interesounos a Miguel e a min e a outros que nos interesan os temas vinculados a pensar a política, porque Piñeiro pensou a política e fixo o grande, e non só pensou a política, senón que foi un animador da vontade de toda unha xeración a pensar a política dende un ollar galego. El, como dicía antes Miguel, podemos resumir a Piñeiro como filósofo galego popular, no sentido de que el parte de abaixo, non ven de arriba coas solucións dadas, senón que el nace en Armea no ano 1915, nunha aldea de montaña da provincia de Lugo, fillo de labradores, aprende a escribir cun pao na terra, cando levaba as vacas ao monte, aprende a ler ben lendo o xornal El Pueblo Gallego. Por tanto, foi un home que se culturizou nun entorno popular. Non ven da gran academia, non ven dun seminario, el aprende a cultura e aprende a política no contacto ca sociedade civil. Iso vai no a diferenciar moito da xeración nós. Temos a Miguel Barros, que é o autor de Ramón Piñeiro, o Revisión do Nacionalismo. E a min gustame esa concepción. Piñeiro como revisionista, é dicir, el non rexeita, non é un home rupturista, pero sí que é un home reformista. No sentido que el arelaba facer un movimento que era de elites na xeración nós, Risco, Otero, Castelao, sempre tuveron unha certa vocación elitista, eran conscientes de que a sociedade galega
tiña non só un atraso económico, como apuntaría Beiras na segunda metade do século XX, senón que tiña un atraso político. Íbamos tarde na politización da sociedade. Mentre outras sociedades de Europa tiñan xa un fulgor político importante, en Galicia a sociedade, e lamentablemente creo que aínda seguimos neso, vivía de costas demasiado cara aos asuntos políticos. A xeración nos deu unha solución, unha resposta: crear unha elite de homes cultos, homes, sobre todo, intelectuais, lidos, en contacto ca filosofía europea da época, que trouxeran, polo medio dunha política de cadros, das codas máis altas da sociedade, non? Unha política que, como decían eles, tirara a Galicia do atraso secular e milenario no que o país estaba imbuído naquela altura. Piñeiro desafía esta proposta. Piñeiro xa non quere que sexan uns intelectuais que nes tiren de Galicia cara arriba. Quere que sexa a sociedade civil. Por iso digo no libro, repito, con bastante presión, esa idea de que Piñeiro é un intelectual republicano, pero non caigamos no maniqueísmo de entender o republicanismo como unha forma de Estado, porque senón quedaríamos nunha visión superficial e banal do que é o republicanismo. O republicanismo é moito máis que mudar o xefe de Estado. O republicanismo é unha cultura política. É unha cultura política na que as cousas públicas, as que nos afectan a todos, xa non son problema duns poucos, son problemas de todos os que nos afectan. Por lo tanto, en Piñeiro, o compromiso da política e o compromiso de facer e de pensar a política é da sociedade galega. Galicia non superará ningún dos males que a atacan se a sociedade galega non toma o temón do seu destino e é ela mesma quen se autodetermina, e se autogoberna, e se goberna de maneira autónoma, non aillada nin arredada, sino de maneira autónoma. Esa é a proposta que nos fai Piñeiro. O que pasa é que Piñeiro quere ir máis alá. Primeiro fai unha definición do ser galego a través da súa filosofía da saudade, entra a analizar a antropoloxía do home galego, aí hai unha pegada enorme de Celestino Fernández de la Vega, que é o gran filósofo da xeración Galaxia, é o traductor de Heidegger ao galego, é o introductor de Heidegger no pensamento de Piñeiro, no pensamento de García Sabel, de Rof Carballo, de outros grandes homes da xeración Galaxia. Pero Piñeiro tamén é un intelectual autónomo, el ten as súas lecturas, ten as súas preferencias, e ademais non é un intelectual tolleito, no senso de que non só lee o que lle gusta ou que lle interesa, lee a intelectuais democristianos, como Jacques de Maritain e Emmanuel Mounier, lee a intelectuais socialistas, Edward Bernstein, Rosa de Luxemburgo, lee a intelectuais liberais, era un gran seguidor das teses de Popper. Eu no libro digo que Piñeiro non é un liberal, sino que é un demócrata liberal, porque pon a importancia da república, é dicir, da cidade, da polis, onde todos estamos obligados a participar do goberno da res pública, da cousa pública. Por tanto, digo que é un demócrata liberal porque Popper é un dos autores que máis influen no seu pensamento político. El cree que o futuro da sociedade galega só se pode articular se dereitas e esquerdas están convencidas a partes iguais de que é necesario un futuro en democracia e no que sexa a sociedade galega de maneira participada no concerto federal dos povos de Europa a que tome o rumbo e o temón do seu destino, que pode ser dentro do Estado español, pode ser dentro dunha federación ibérica e debería ser no espírito ideolóxico da xeración Galaxia na Federación e Concerto dos Povos de Europa de maneira federal, e a pode ser tamén no federalismo kantiano, que sería unha política xa non basada na soberanía, sino basada no federalismo. Federalismo ven de foedus, polo tanto ven de pacto, de dialogar, de deliberar conxuntamente e tamén decidir, porque a política non só é o que estamos a facer nós aquí, dialogar, discutir, expoñer ideas, senón que a política tamén é decidir, tomar decisións a partir desa deliberación. E, por lo tanto, el nese compromiso da política quere contar con toda a sociedade galega. O primeiro Piñeiro é un home que milita no Partido Galeguista, pero dende un momento moi inicial, en contacto cos homes da xeración Nós e do Partido Galeguista, ele xa ten unha vocación de estilo, e xa a súa vocación de estilo é profundamente europeísta. Ele xa se desmarca moi cedo de algunhas, non de todas, como veremos, teses de Vicente Risco, non? Vicente Risco é autor que coñezo ben porque foi obxecto de moitos estudios e reflexións, outro dos grandes intelectuais esquecidos, moito máis amplo que a cativeza ao que quixeron someter algúns de maneira interesada. Vicente Risco é un autor profundamente influído por a intelectualidade europea da primeira metade do século XX. É un intelectual que leu e coñeceu moi ben o pensamento de moda na Francia e na Alemanha do momento.
É un home que na época tiña coñecementos moi fluidos de alemán e de francés. Leu en versión original a Fichte, leu en versión original a Morras, etc. etc. Por lo tanto, era un intelectual na moda da época. E o que era na moda da época era que as nacións, os povos, as culturas tuveran un estado de seu. E Risco quere para Galicia un estado de seu. E aínda así, nin o propio Risco, que era o máis radical dos nacionalistas na altura da Segunda República, mesmo antes, non quería vivir arredado do resto da península. El propón un federalismo de povos ibéricos, é dicir, un intelectual soberanista como foi Risco, tamén tiña vocación de vivir federalmente. De todas formas, Piñeiro xa se desmarca dende moi cedo e xa comeza a pensar outra idea distinta que deixe de lado a soberanía. Piñeiro entende, como intelectual pacifista que a soberanía conleva conflicto, porque se unha sociedade ten toda a soberanía, automáticamente o resto de sociedades coas que convive ou culturas coas que conviven non poden tela, porque a soberanía é un todo absoluto. Ou a tes toda ou non se ten a soberanía. É dicir, aí os intelectuais máis contemporáneos intentaron teorizar a idea de soberanías compartidas que eu, na miña humilde opinión, creo que é un desatino. O mellor que poderíamos facer os demócratas é arrombar o concepto de soberanía e expulsalo da política. Soberanía que deixalo ao terreo da religión e non no terreno da política. O que sí aposta Piñeiro en un momento moi pronto é por a idea da autonomía integral. Ele entende que a época dos Estado-nación xa pasou. No século XIX, non só eso, foi un fracaso. Porque ao final Europa veuse obligada a que eses Estados-nación depositaran na caixa común a soberanía e codecidiran, é dicir, que viviran conxuntamente. Logo o debate estaría tamén en si esa codecisión debe de facerse de maneira funcional de acordo aos intereses económicos ou debe facer de maneira política de acordo aos intereses sociais, non? Eso xa daría outro libro e outro debate igualmente interesante. Si a integración de Europa que estamos facendo imos polo bo camiño ou estámonos afastando do bo camiño. Piñeiro quixera en Europa Federal política, non só económica nin funcional, sino política, é dicir, na que os países codecidíramos de acordo aos nosos intereses políticos e sociais, pero sin desviarme moito do fío conductor. Ese primeiro Piñeiro xa se sinte moito máis atraído por Pi Margal, por Aureliano Pereira, que por Vicente Risco ou por Alfredo Brañas, é dicir, nunha visión menos tradicionalista, menos dogmática, máis institucionalista, máis republicana e máis popular. É certo que na historia do nacionalismo galego sempre hubo dúas pulsións, unha máis, vamos a dicilo, populista, agraria, conservadora, católica, e outra máis republicana, elitista, liberal e progresista. Piñeiro fai unha síntese do mellor das dúas tradicións. Dunha banda é un home que ten unha vocación ou entende a política como necesariamente popular. Sin sociedade non pode haber política. Sin sociedade non hai comunidade política. Tamén é un home respetuoso ca tradición, pero tampouco é un home que sexa adverso á prosperidade, ao progreso. Ele é un home que dice que o galeguismo e a cultura galega teñen que ir á conquista da cidade. Esa era a teima que el tiña. E cando Piñeiro fala no seu discurso de ingreso na Real Academia Galega da conquista da cidade, non fala de Vigo, non fala de Ourense, non fala da Coruña. El di que o que hai que facer é levar aqueles aspectos da vida urbana que son positivos tamén a esa outra Galicia que hoxe esmorece, que é a Galicia rural. Hai que vertebrar o país, hai que industrializar o país, e esa industrialización ten que ser respetuosa co medio ambiente e cos recursos que temos, é dicir, non podemos facer unha industrialización planificada dende fora. Hai que facer unha industrialización dende nós, que nos xere valor engadido, etc. etc. Para iso, a Xeración Galaxia lanza a revista de Economía de Galicia, e moi particularmente a través de Xaime Couto fanse estudos económicos, reflexionase moito sobre o papel do cooperativismo no desenvolvemento da economía galega. Iso, a quen interese a tese de Xosé Luis Pastoriza, desenvolve moi ben estos aspectos. O certo é que el ten xa unha idea moitas veces acusado de culturalista, e unha acusación que a min particularmente tamén me ten feito e que me encanta, porque ele é un home que pelexa por a articulación dunha cultura política. E os que somos politólogos sabemos moi ben que non pode haber sociedade política se non hai previamente cultura política. Porque a cultura política, nos termos en que a definen Almond e Verba, dos politólogos americanos, son as orientacións psicolóxicas dos cidadáns cara ao sistema. Polo tanto, se non hai cultura, tristemente e dificultosamente pode haber política. Se o cidadán non entende o sistema,
que é o que lle pasa a este país e o que lle pasou durante a esforzada conquista do autogoberno, como diría Ceferino Díaz, a falta desas orientacións psicolóxicas da cidadanía galega cara ao noso sistema é o que leva ao desentendemento, pois a falta de compromiso ca política que ten a sociedade galega, que é un problema que ás veces é impopular verbalizalo, decirlo en público. E é certo, a sociedade galega é unha sociedade que lle falta compromiso e comprensión do que temos, porque realmente o que temos, o sistema institucional que se levou a cabo, do que participaron na súa construción homes como Miguel Barros, ou como Ramón Piñeiro, ou como Carlos Casares, ou como Ceferino Díaz, ou outros políticos, conservadores, progresistas, cada un dende a súa contribución, non? Ese sistema político aínda ten cousas que darlle á sociedade e a sociedade non entende. Outro día falaba en Porriño de o papel que pode ter Galicia na política de Estado. Galicia pode ter un peso moi relevante na política de Estado. Como? Pechándose sobre si mesma de maneira soberanista? Non. Pode ter papel na política de Estado si sabe entender o rol e o peso que a nosa comunidade social e humana teñen no Estado e teñen en Europa. Si nos obsesionamos, por exemplo, como no caso catalán, con intentar competir con España, con Madrid, con Portugal, con Francia, cun Estado propio, vamos a seguir perdendo desa batalla. En primeiro lugar, porque construir un Estado a día de hoxe, en época de Piñeiro xa era así, é prácticamente imposible. Porque quenes manexan os tempos da política e a legalidade da política son os Estados. Por lo tanto, é moi difícil que as comunidades políticas que non teñan Estado compitan por ter un Estado. Por outra banda, é contrahistórico. Ningunha comunidade política occidental de Europa conseguiu un Estado no último século. Non se deu o caso. E aquelas que o conseguiron foron sociedades que se viron envoltas en conflictos políticos que non son, digamos, compatibles co noso modelo de benestar e o noso modelo de convivencia. Por lo tanto, é complexo a idea de conseguir un Estado. Despois, a idea de soberanía é a que lle dá pouso intelectual e legitimador ao Estado. A idea de soberanía é incompatible coa idea de autonomía integral. E vou explicar esta idea. Hai moitos estados no mundo que son menos soberanos que outros territorios que non son estados soberanos. E eu pregunto ao público, quen é máis soberano? A República do Chad ou a Baviera alemana? Quen ten máis capacidade de decisión sobre a vida dos seus cidadáns? Que políticos poden transformar máis e mellorar a situación personal e humana dos seus cidadáns? Os políticos bávaros ou vascos ou os políticos do Chad ou da República Democrática do Congo que por preservar un estado nunha situación de poscolonización viven sometidos nun conflito continuo. Por lo tanto, a idea de soberanía hoxe en día é incompatible co propio exercicio da política, porque vivimos, froito do capitalismo, en certa medida, nun escenario de interdependencias. Por lo tanto, aquí xorde o vehículo da cultura, da lingua, da reflexión política, do pensamento, como un vehículo necesario para articular a autonomía integral que as sociedades precisan para o exercicio da política. En ese camiño apunta Piñeiro. Certo é que Piñeiro non só quedou en ser un intelectual filosófico, tamén foi un teórico político no sentido de que propuxo un sistema de partidos para Galicia. Na altura dos anos 60, Piñeiro cae na conta de que todos os países de Europa se articularon en base ao pluralismo. Hroch, un dos teóricos do nacionalismo, un historiador dos nacionalismos, dixo que os nacionalismos pasaban todos eles por tres fases. Unha primeira de definición do paradigma nacional, nós tuvémola con Murguía e con Brañas, dende unha óptica conservadora e liberal, definiuse máis ou menos o que era Galicia, de maneira histórica. Unha segunda etapa, etapa B, que diría Hroch, de organización política, nós tamén a tuvemos, co Partido Galeguista, e logo despois co PSG, o PEGA, o Partido Popular Galego, e quedounos por dar a terceira das fases. Cara a terceira das fases, esa portiña, esa xanela xa non la deixou aberta Piñeiro. A terceira das fases conleva a facer partícipe da comunidade política non só aos nacionalistas, ou que se lle chama nacionalistas, mal chamados, na miña opinión, que nacionalistas somos todos da nosa nación, que diría Núñez Seixas, non? Pero a última das etapas conleva a facer partícipe da comunidade política e das institucións da comunidade política o conxunto da sociedade. E iso require que cada grupo social, cada orientación, cada ideoloxía, cada pensamento político, cada maneira de entender a sociedade se organicen dende nós. É dicir, a idea que Piñeiro propón nos 60 é que a sociedade galega que camiñaba, primeiro, a través do capitalismo cara ao desenvolvemento económico, que camiñaba a través da propia crise
evidentemente xeracional do franquismo e política do franquismo cara a unha transición, pois que esa sociedade galega chegara organizada políticamente ao momento da transición. Para iso cabían dous camiños: o que tomou Ramón Piñeiro de propoñer unha socialdemocracia, unha democracia cristiá, un liberalismo, e mesmo, tamén o dice el, dice, na grande agra da política galega ten que ter un espazo para o comunismo, para o ecoloxismo e para as ideas que son, digamos, menos hexemónicas no ámbito europeo, pero ten que haber espazo para todos os partidos. El propón que eses partidos, esa diversidade social, se organicen dende Galicia, para que, chegado o momento da transición, non sexan as elites de Madrid que nos impoñan os seus aparatos, as súas sucursais, e empreguen isto como un mercado político, porque é tal cual, un mercado político, dos intereses políticos que son alleos a nós. Quen dice as elites de Madrid pode decir as elites de Bruselas ou as elites de Washington ou da China popular, é dicir, as elites que nada teñen que ver co día a día da vida galega. É dicir, que toda esa diversidade social, el di literalmente, as correntes que hoxe existen no resto de Europa, por a forza inevitable da historia, han de existir tamén na Galicia. E efectivamente existiron. Hoxe Galicia vota plural e diversa, vota opcións diferentes, pero non vota por opcións galegas. Vota por opcións que tratan de imitar marcos que nada teñen que ver connosco. O Bloque Nacionalista Galego, o Partido Popular, sempre teñen o retrovisor posto cara fora. O Partido Popular para Madrid e o BNG a procura de modelos, de marcos intelectuais e políticos de acción alleos a nós. Pois nós somos el Bildu de Galicia, somos la Esquerra Republicana de Galicia, tal, procurando sempre modelos políticos arredados. El propuña un modelo político, unha política como se quixo facer nos anos 80, dende nós, no que a socialdemocracia tiña unha idea de Galicia, no que o socialismo máis a esquerda de Camilo Nogueira, o PSG a esquerda galega, tiñan unha idea de Galicia, na que a democracia cristiá, unha parte de democristianos galeguistas que participaron en coalición galega, tiña a súa idea, na que os conservadores de AP tiña unha idea regionalista de Galicia, pero tamén tiña unha idea de Galicia, hoxe non a teñen, a UCD tiña outra idea de Galicia, bueno, cada actor político tiña a súa idea de Galicia. Eso, lamentablemente, perece co fraguismo. O fraguismo conleva a imposición dun marco cultural conservador e regionalista que dilúe o debate, dilúe a política. Volvemos outra vez ao reino das taifas, do caciquismo rural, unha idea de Galicia canónica que non se pode discutir nin ser discutida, en a que non ten cabida nin o marco da Galicia urbana e puxante, industrial, do desenvolvemento, por suposto tamén unha Galicia que pode ser galego falante, pero tamén outra Galicia que fala castelán e que ten que ser partícipe necesariamente do galeguismo, non ten cabida no discurso do nacionalismo, etc. etc. Polo tanto, a idea de Piñeiro aproximouse moito nos anos 80 ao que se quixo facer, pero xa a década dos 90 levou un afastamento progresivo que a propia crise do PSDG, coa creación dunha fronte popular nacionalista que non daba lugar á acción autónoma de cada matiz, de cada idea, de liberais, de conservadores, todos eles cunha idea de nación, polo tanto nacionalista, pero pluralista, non determinista. Xeracionalmente o que acontece cos discípulos de Piñeiro, estou falando da xeración que dá lugar ao nacemento da UPG, é que hai unha ruptura que non é política, e aquí está o drama deste país. O nacionalismo galego non se articula contemporaneamente en base a unha ruptura política, de pensamento político. Articúlase en base a unha ruptura edípico-xeracional, é dicir, hai unha ruptura cos pais, por xenreira e algo natural, que non temos por que velo críticamente. É dicir, eles o que quixeron facer os fundadores da Unión do Pobo Galego e os que logo habían transformar o PSG, porque o Partido Socialista Galego que nace no ano 63 nace baixo a consigna de ser un partido galego, nacionalista, pero homólogo á socialdemocracia do resto de Europa. Ese PSG acaba por situarse no marxismo, é dicir, romper o marco europeo e fitar cara ao norte de África. Troques de mirar cara ao SPD alemán e o programa de Bad Gotzenberg, ou en troques de mirar para o Partido Socialista francés ou o Partido Democrático Italiano, PSG galego de Beiras opta por fitar cara ao norte de África e situarse fora de lugar, por así decirlo, non? Algúns intentaron evitar, o propio Camilo Nogueira co seu PSG esquerda galega, os galeguistas que participastes no PSDG-PSOE tamén intentastes que esa vía piñeirista a socialdemocracia tuvera pouso. Se nos vamos ao terreo da dereita, Piñeiro tamén cría nunha Galicia na que a xente conservadora, democristiana, liberal, tuvera espazo político. Iso que dá lugar primeiro no ano 69 a Fundación SEP,
que dá lugar á editorial SET, non? Que é un grupo de católicos galeguistas que o que aspiran é a galeguización da sociedade. Como queren galeguizar? É dicir, non é unha cuestión de galeguizar somente, senón unha cuestión de que a sociedade que xa é galega, evidentemente, que ademais sabe como ser galega, tome conciencia de que a súa cultura non é inferior a dos demais. Eles crían que a liturxia, é dicir, a Eucaristía, se se galeguizaba a misa, falando claro, non íbase dar un gran paso cara adiante a hora de emprestixiar o galego, de dotalo de prestixio. Pelexaron ata o ano 77 por iso, acaban logrando que o cardenal Quiroga Palacios, o arzobispo de Santiago, pois dé a súa primeira Eucaristía en lingua galega. É dicir, non solamente eran influintes, senón que eran teimudos no seu traballo e no seu compromiso político. Eses galeguistas cristiáns, democristianos, que non tiñan nada que ver co espírito nacional católico franquista que se respiraba no momento, no que se pervertiu tamén o dogma da fe cristiana e puxose ao servizo do fascismo. Estes galeguistas democristianos dos anos 70 e dos anos 80 fundan o Partido Popular Galego, pero chegan moi fracos, enfraquecidos políticamente. A xente moza, filla do espírito do maio do 68, estaba nunha ondada do que lle chamaba Piñeiro a forza magnética do marxismo, non? Ese carácter revolucionario, rupturista. Sempre digo, non debemos de ser críticos con eles, porque é perfectamente comprensible que despois de 40 anos de ditadura arelaran tumbar completamente o regime. Pero a prudencia que dan os anos, e eu non son o máis indicado para falar da prudencia que dan os anos, pero sí que intento ser moi respetuoso e escoitar a xente maior. Estes homes que viviron a Guerra Civil, Piñeiro viviu a Guerra Civil, que tuvo que facerse pasar por un funcionario no Concello de Lugo para que non o prenderan e o mataran ali mesmo, que tuvo que ir á fronte ver os horrores da guerra. De feito, Piñeiro antes de ir á guerra era un home crinte, cristiano. Cando vai á guerra e ve o rol que teñen os sacerdotes, poñéndose ao servizo da monstruosidade do franquismo, el acaba rachando coa súa propia fe, volvese un home agnóstico, perde completamente a fe. Por tanto, non é un intelectual, moitas veces dime, un intelectual moi conservador, matizadamente. Eu diría que Piñeiro é un liberal progresista, republicano, socialdemócrata, humanista, pero non é un intelectual de dereitas. Ese home que ve a guerra sabe perfectamente que o conflito, é dicir, que a revolución non é o camiño para articular a comunidade política. Agora ben, a loita de convencer, é dicir, de facer política, de mobilizar a sociedade, sí que é o camiño. O problema é que Galicia, Miguel pode falar desto en primeira persoa, a Galicia que chega a autonomía, é unha Galicia con pouca ilusión política, con pouca motivación, con pouca densidade, decía Piñeiro. Pouca densidade. Pouca densidade ten o galeguismo aquí. Claro, e non só o galeguismo, eu diría que a política mesmo. Bueno, xa, a política xa, pero por extensión, dende logo, claro. O galeguismo como opción política, pois non. Pois non tiña pouso ou densidade suficiente, dicir, había pouca rede humana para soster o peso da política, porque a política é un compromiso moi pesado, ademais dá moitísimos disgustos. Eu, máis que por, digamos, por eu estar en política, eu son moi aficionado a ler biografías de políticos, é un xénero que me encanta. Sempre vexo que todas as biografías de grandes homes e mulleres que se dedicaron á política sempre son trayectorias que rematan con unha certa desilusión. E iso é precisamente a parte atractiva da política, é que a política desilusiona, porque se a política sempre levara as apetencias do individuo, remataría sendo sempre tiranía. En algúns casos foi tiranía, non? Pero evidentemente a política ten que desilusionar. É un camiño difícil, pero eu quero destacar hoxe o papel que Piñeiro tuvo en non ser un home que perdeu a ilusión en ningún momento. De feito, teño que destacar algo máis. Piñeiro, cando comeza a transición, era un home dunha gran legitimidade. Por que? Porque foi un home que estuvo 3 anos na prisión por as súas ideas. Foi un home que negociou que Castelao fora ministro en París. Cando el volve a Madrid, a Brigada Político-Social dalle unha paliza tremenda que o deixou medio xordo do oído dereito, e iso levou a cumprir unha pena de 6 anos que por boa conduta foi reducida a 3 anos. Por lo tanto, el sí que perdeu a súa liberdade, perdeu a súa saúde por culpa da política, aínda así non desistiu da política, simplemente foi cambiando a lectura para facer, como decía antes Miguel, anduvo e desanduvo buscando as fendas e as brechas para colar as súas ideas dentro da sociedade, non? E efectivamente, a súa volta de París, el e Coldo Michelena, un político do PNV, van á prisión.
el toma conciencia dende mediados de século, xa 50, anos 60 especialmente, de que o galeguismo ten pouca densidade orgánica. Por lo tanto, non ten moito sentido manter as estrategias políticas que propoñen dende o exilio, porque dende o exilio o galeguismo que propón é que dende Galiza imitáramos a estrategia política de vascos e cataláns, é dicir, redes de resistencia interior. Non era posible. Coas militantes que tiña o Partido Galeguista, coa súa idade, e ademais a súa naturaleza política, eran homes acomodados, burgueses, fundamentalmente, os militantes do Partido Galeguista, farmacéuticos, médicos, editores, por tanto, xente pouco dada a botarse ao monte cunha escopeta e pegar 4 tiros. Por lo tanto, as resistencias do galeguismo non eran posibles nin por cantidade de recursos humanos, nin por a natureza dos cadros que constituían o Partido Galeguista, que, con perdón, entraban todos eles nun taxi. Dicir, o galeguismo en Galicia sempre foi, sigue sendo, hai que dicirlo claramente, unha orientación política, unha cultura política de pouca densidade. Gustou o meu concepto, por lo tanto, vou non facer meu. De pouca densidade ou de pouco pouso. E, por lo tanto, Piñeiro cambia a óptica. Dice, o que temos que facer os galeguistas non é pelexar, senón evangelizar para facer máis galeguistas. E iso é o traballo que lle corresponde á editorial que me deu a oportunidade de editar esta obra, a editorial Galaxia, a que tamén de vez en cando hai que facerlle o tributo de ser un dos peares da Galicia contemporánea, porque sostivo Galicia, porque a sigue sostendo e porque en gran medida formou a xeracións e xeracións de galeguistas que, por certo, algúns falan ben de Piñeiro e outros mal. E son os beneficios da democracia, non? Unha anécdota que quero comentar aquí é cando se escribe en Retorno a Taguenata de Xosé Luis Méndez Ferrín, no que Ferrín, un discípulo de Piñeiro, igual que Xosé Manuel Beiras, nesa obra, con acerto ou desacerto literario, pois crea unha ficción na que Roán, un dos protagonistas do libro, acaba sendo asasinado por o propio autor, é dicir, mata a Piñeiro de maneira metafórica e literaria no libro, como unha maneira de, digamos, tamén matar unha xeración ou unha determinada maneira de entender a política, non? Tamén acusaban a Piñeiro de ser antimarxista. Eu creo que unha crítica que Piñeiro sempre encaixou bastante ben. Piñeiro pode ser que simpatizara con certas ideas do socialismo, pero non do marxismo. É dicir, el, como home científico, como home intelectual, pois entendía o valor que o marxismo tiña como ciencia, pero non tanto o valor que tiña o marxismo como religión política. É dicir, como folla de ruta indiscutible e indiscutida. Por lo tanto, Piñeiro non é un intelectual marxista, é un intelectual demócrata liberal que cree no pluralismo político e na articulación de forzas á esquerda e tamén á dereita que participen do xogo político. Méndez Ferrín foi un dos discípulos que se fragou, el responde feito logo nun artigo de Grial e dice, xa sabemos que o Ferrín ten arte para as cousas da literatura, pero nesta obra non estuvo moi acaído no que fixo, non? Con esa elegancia cisterciense que caracterizaba a Ramón Piñeiro, non? Outro dos seus discípulos frustrado foi, bueno, relativamente, non? Xosé Manuel Beiras. Xosé Manuel Beiras ten un libro de entrevistas con, non me lembro o autor que o entrevista, este poeta que é moi próximo a él, que estuvo en Anova, como se chama? Fernán Bello. Fernán Bello, sí. Ben, e a Estrela na Palabra, na que el dice que Piñeiro dábanos de ler, non só líamos cousas marxistas, líamos tamén a Rothke, líamos a Euclid, líamos aos pensadores de ordoliberales. Pois claro que sí, porque Piñeiro que quería non era tutelalos e que acabaran pensando todos iguais, senón que eles seleccionaran un pouco o camiño que querían andar no terreo da política. Beiras estaba chamado ou orientado a ter sido o líder do PSG que Piñeiro arelaba. Non obstante, Beiras bueno, fai o seu camiño, a súa traxectoria personal. Beiras rematou casando coa filla de outro dos grandes colaboradores de Piñeiro, de Domingo García Sabel, Teresa García Sabel. Tamén familiarmente distanciase moito do ámbito de Piñeiro e tamén o fai no plano da política. E el decide que o PSG ten que andar un rumbo distinto, por algunha reflexión personal que el ten feito na súa obra, ten que andar un rumbo diferente ao do resto de partidos socialistas europeos. Cal é o rumbo que ten que andar? Bueno, el crea unha reflexión teórica que é o Atraso económico de Galicia, que é unha obra que ninguén discute o seu valor e que tuvo unha relevancia moi importante no seu momento, no que el, en troques de ver en Galicia un país similar ao resto de países de Europa, que na miña humilde opinión era el ve en Galicia un país similar ás colonias africanas do norte de Europa.
a xente que nos dedicamos a isto de pensar a política, é unha advertencia que me teñen feito xeralmente os meus profesores casi sempre, que aprecio moito, tanto Maiz como Núñez Seixas como Ramón Villares, sempre dicen: temos que ter moi en conta non caer no erro de solo ler aqueles autores que nos dan a razón. Creo que o Beiras, que escribe O atraso económico de Galicia, caeu no erro de ler só os autores que lle daban a razón ás súas ideas preconcebidas, non? A Lafont, a Albert Memí e a todos estes autores que falan de descolonización, de alienación en sentido colonial, etc. etc. Piñeiro non compartía esa idea de que nós fóramos un país similar ás colonias africanas. Piñeiro entendía que nós éramos un país similar a outras nacionalidades sin Estado de Europa, como Baviera ou como Bretaña, ou como o País Vasco ou como a Cataluña, e que necesitábamos un sistema político. Xa é, digamos, tarefa do lector xuzgar cal das dúas ideas, que son ambas as dúas válidas e merecen o interese de quen se achega as follas con ollos limpos, non, dun libro, pois xuzgar quen estaba máis axeitado. O certo é que Beiras, Ferrín e outros acaban rachando coa idea política que Piñeiro propón de articularnos políticamente de maneira homóloga ao resto de Europa. E esa ruptura xeneracional é a que produce, dunha banda, a aproximación do Partido Socialista Galego, dunha parte do Partido Socialista Galego, porque a outra escíndese no colectivo socialista galego, PSG. Desto estou vos falando eu, quen debería de estar falando de Miguel, que o viviu e que o coñece moito mellor que a min e que sabe moito máis que a min desto, non? Pero o certo é que o PSG, que se fundara no 63 no despacho de Aiquín, nesta cidade, no despacho de Sebastián Martínez Risco, presidente da Real Academia Galega, naquela altura, pois esa ruptura, desgallamento do PSG en dúas metades, leva a que un sector do PSG, o máis juvenil e o máis dinámico, se vai aproximando ideolóxicamente cada vez máis a UPG, a Unión do Pobo Galego. E outro sector manteña esa ideoloxía ou esa idea inicial cando nace o PSG e o voceiro do PSG, o Galicia Socialista e adiante tamén, baixo as ideas da socialdemocracia, e que leve de alguma maneira o encardinamento dese sector do PSG coa socialdemocracia federal española no seno do PSOE. Lastimosamente, esa idea inicial, penso, ou eu fago a valoración de que non se mantivo. O feito é que o PSDG non é un partido, é unha federación do PSOE. O Partido Socialista en Cataluña é un partido. Poderíamos valorar tamén a evolución que tuvo o PSC. Permíteme un inciso. Sí, sí, totalmente. É que a nós sempre nos contestaban en Madrid que a mesma oferta que se lle fixera aos cataláns, o PSC catalán, fixéraselle ao Partido Socialista Galego. Pero que os líderes do Partido Socialista Galego non aceptaron esas condicións. Entonces, claro, García Blois dicía aí en Santiago que claro, non se lle podían ofrecer millores condicións ao PSG que ao PSC en Cataluña. E o partido, unha vez máis, quedouse atrás. Había, vamos, ten unha opinión, había que estar dentro e había que defender o que queira defender dentro. Está clarísimo que a non participación é ruinosa sempre. Sí, o certo é o que dice Miguel, naquela altura o PSG, en troques de querer xogar unha partida a dúas mans, optou por non xogar a partida. E claro, eso produciu a propia ruptura do partido. E o desgallamento do partido e a radicalización de ambas as dúas posturas. Claro, porque o sector que fica coas siglas radicalízase no seu nacionalismo, no seu determinismo, no seu marxismo, e o sector que, digamos, fica na idea de manterse socialdemócrata e ser a socialdemocracia galega que non se implementen de fora, pois eran moi poucos, bastantes poucos, non? O caso é que pola dereita tamén nacen divididos, porque nacen dous partidos, non? O Partido Popular Galego de Xaimilla Couto e o Partido Galego Socialdemócrata de Zulueta de Ace de Manteiga Pedralbes. Nacen xa dende uns inspirados na CDU alemana, na democracia cristiá alemana, o de Xaimilla Couto, outros inspirados no Partido Socialdemócrata portugués de Sá Carneiro, nacen con os poucos que eran, nacen divididos. Acabarían confluindo baixo o liderazgo de Avelino Pousantelo no Partido Galeguista, rematarían logo nunha especie de carambola política en unidade galega xunto ao que quedaba do PSG
e de esquerda galega que se chamaba POGA naquela altura, Partido Obreiro Galego. Finalmente aquelo non estaba chamado a funcionar porque uns eran democristianos, os outros eran comunistas, os outros, decir, eran un sin dios político, e Unidade Galega foi un fracaso político, non? O certo é que Piñeiro chega a autonomía, chega ao proceso autonómico e atópase que non teñen ferramentas para actuar políticamente. E hai unha reunión que creo que dun xeito, el sempre a Piñeiro sempre se lle acusou por parte dos seus inimigos políticos de ser un home así moi urdidor, moi escuro. Eu creo que o conta con total naturalidade, dice, nós os poucos que éramos fixemos unha reunión e discutimos e valoramos se ir ou non ir nas listas do PSOE, se ir ou non ir nas listas da UCD. E algúns chegamos á conclusión de que había que ir, como Marino Dónega, que nun inicio iba a ser o candidato da UCD en Lugo, e nun grupo de 5 galeguistas como independentes habían de ir nas listas do PSOE, non? Do PSDG-PSOE, e outros como, bueno, Paco del Riego, naquel momento facendo un exercicio de orgullo histórico e político, dice que ele solo concurriría nas gloriosas e históricas siglas do Partido Galeguista, que lamentablemente non existían naquela época, evidentemente. O certo é que Piñeiro mollase e sacrifica a súa legitimidade histórica a cambio de influencia. Pero influencia para sí mesmo? Para nada. Sacrifícase a cambio de influencia para evitar que nos impoñan un estatuto de segunda, para evitar que Galicia quede arrombada do debate político no Estado, para evitar que se fixera outra injusticia histórica co país, e el baixo as siglas dun partido co que compartía algunhas cousas, coas que non compartía outras, bueno, pero o caso é que se molla e decide e vai á política. 5 galeguistas independentes habían entrado a través das siglas do Partido Socialista de Galicia, que naquela altura fixolle un gran servicio ao país, contando con estes homes, e son a única voz que ten o nacionalismo galego no Parlamento galego, porque os deputados da UPG, que nin compartían sequera o sistema, néganse a prometer a Constitución, non toman posesión dos seus escanos, e, por tanto, non participan nin deciden da política. E, aínda así, é dicir, sin participar da política, estes 5 galeguistas independentes, por medio da realidade galega, evitan que a UCD, é dicir, a forza política dende Madrid, que gobernaba o Estado, nos impuxera un estatuto perverso. Por qué? Porque se intentaba que o estatuto galego non servira para organizar políticamente a Galicia, para darlle un autogoberno, senón empregalo de teito para que ninguén máis no Estado quixera ir para alén do estatuto galego. É dicir, queríase facer o que fixo, por exemplo, Alberto Núñez Feijóo cando deu o salto a Madrid, instrumentalizar Galicia como un medio, non como un fin, como un obxectivo. É dicir, facer de alguma maneira de Galicia a cuña, o tapón para as arelas autonomistas dos outros povos de España. Os homes de realidade galega, que tiñan por obxecto e por fin Galicia, como titula Carlos Casares na biografía que escribe sobre Piñeiro, dedicaron toda a súa vida a Galicia, crean Realidade Galega, que non era un partido político, era realmente un lobby de intelectuais, un think tank, que diríamos hoxe, un foro de ideas, para presionar a clase política e obligala a debatir un estatuto á altura das necesidades de Galicia. E tuvo unha influencia certa, eficaz. Dende logo que sí. Tuveron sin ter un capital político, logran que algo que hoxe non pasaría nin nos mellores... Pero se non estuveran dentro, tuveran 4 votos... Claro. Sí, sí. Claro, é que é fundamental. O poder solo fala co poder. Sí, sí. Se te non ten poder ningún, pois serán moi corteses contigo, moi amables, encantadores, pero o poder solo se entende co poder, nada máis. De feito, o fracaso dos obxectivos de Piñeiro levan incluso ao propio nacemento do Consello da Cultura Galega, xa que non o galeguismo non ten o vigor político, a densidade. Hai que preparar unha institución que fiscalice e que evite que se desfaga Galicia. É dicir, que garantice que haxa certos consensos. O certo é que non abondou, porque hai consensos como o consenso da Lei de Normalización Lingüística, que parece ser que non callou, e que a dereita desafiou no ano 2009. Alberto Núñez Feijóo discutiu esa Lei de Normalización Lingüística, parecía un compromiso asumido por todas as forzas políticas, e aínda así un dos peares fundamentais. Houve un revival aí cando un pequeno movimiento que o galego acababa coa liberdade, é dicir, cargando o aprendizaxe e a expresión en galego como unha limitación da libertade individual de expresarte como quixeras. E claro, todo isto se pode enmarañar, como se fixo nesa ocasión, para tratar de justificar unha posición contra. Sí. Contra.
Sí, e empregar políticamente, digamos, un conflito de novo. Cousa que Fraga pasou por esa turbamulta sin ser alcanzado por ningún proyectil perdido. É dicir, el sabía que había que ter cousas nas que necesariamente había que compartir conviccións e servir a mesma idea. Sí, para que exista comunidade política ten que existir institucións. E a primeira das institucións dunha comunidade política é a lingua, ou as linguas, que unha comunidade pode ter varias, non? No noso caso temos a sorte, como decía Carlos Casares, de ser un país con dúas linguas, unha cultura, dúas linguas, non? Pero eso non conleva a destrucción da que nos é propia, que é o galego, evidentemente. E iso pois foi algo que deu lugar ao nacemento do Consello da Cultura Galega como unha institución que arbitrara, que fiscalizara pois as apetencias do marketing político de facer do galego un eixo do conflito, que non o é a nivel social, sí que o foi para tal. E o certo é que no tema da lingua, e gustaríame rematar tocando o tema da lingua, para Piñeiro, a pesar de ser un nacionalista pluralista, a lingua era un elemento, el chamaba o sangue do espírito de Galicia, é dicir, é o elemento vertebral do país. Nunca foi un home, penso, que intolerante cara á lingua castelá, sempre a soubo poñer en valor, pero foi, e hai que poñerlo tamén en valor, o primeiro intelectual galeguista que fixo voto religiosamente lingüístico, é dicir, fixo o voto de falar e de facer política sempre en galego, de escribir sempre en galego. Non menoscaba que outros fixeran o bilingüe, pero... Ves alá en América como se organiza aquel congreso e Piñeiro pronuncia a súa comunicación en galego. En galego. No mundo inteiro, frente a intelectuales, coño, de todo o prestixio e de toda. É dicir, Piñeiro nese aspecto era un home, a súa conduta era exemplar. Arrastraba, o que pasa é que, claro, o home que non daba valido aquilo. A defensa do noso quedou retrasada porque non había densidade electoral, non había densidade de presencia política, non había poder político. Entonces el administrou con unha habilidade digna dun bo galego, administrou con esa habilidade o escaso poder que tiña en base a unha conduta intachable e uns convencimentos sempre respetables. Envidiábano nese sentido. E como me gustaría a min ser como Piñeiro, unha persona, con unha peza. Pero claro, ese poder era limitado a 4 diputados, porque tuveron o xesto realista de dicir, vamos a entrar, porque senón ali, en nome de Galicia, non vai a poder falar ninguén. Entonces, bueno, eu creo que eso xustifica a pasión dos mozos agora de volver a facer viable todo desmenuzado, todo ese pensamento, porque hai que conocer esa figura. Claro. E o certo é que se hoxe a nosa clase política fai un uso certo que é litúrxico, non é un uso de autoconvencimento do galego, é grazas a Piñeiro. Claro. É grazas a Piñeiro, porque quenes son os 2 diputados que toman o facho da defensa da lingua e da súa oficialización, e polo tanto realmente o problema non é oficializar o galego, facer unha lingua oficial, é dignificar a unha sociedade que o fala, e non o fan por chauvinismo, é dicir, por a idea de nós somos superiores ao resto porque temos unha lingua propia. Non, nós somos iguais ao resto porque falando na nosa lingua propia somos tan cidadáns como o resto. Este é o fondo do mensaxe político de Ramón Piñeiro, e por eso el, en todos os usos da súa vida, que isto é algo que a mí me sorprendeume bastante cando iba entrevistando a xente para facer este libro, Piñeiro era un home que daba igual con quen falara, si co notario, co director do Branco, con labrego ou con intelectual, sempre o facía en galego, e además tiña unha vocación de coidar o galego, que é algo que a nosa clase política non fai. Hoxe parece que está, digamos, permitido falar galego de calquera xeito. El ten esa redacción, esa escritura tan cuidada, tan delicada, que olladas no futuro, pois, claro, realmente é un texto, neste caso, canónico. E dice, coño, pero con que cuidado escribe este home. E outra, a súa capacidade de comprensión do mundo é a admiración que lle profesou a Gene McCarthy cando coincidiu coa súa presencia en América, e como ele estuvo aí á altura de Eric Fromm,
que foi un impulsor moi comprometido da candidatura demócrata de McCarthy. Quer dicir, como un home dun país tan pequeniño, con un partido que non existía e tal, é capaz de ter esta audiencia, coño, tan respetuosa que cautiva. Coño, pois algo tendría aquel espírito, algo comunica a palabra, pois comunicaba o que era a persona dunha peza, é ao servicio dunha idea, nunca dun interese. Eso, claro, é tan difícil. E hai moita xente que cando fala de Piñeiro dice que el tiña unha capacidade máxica de convencer a xente, pero eu creo que non só iso, é dicir, non era só unha persona con dotes de oratoria, que o era, ninguén o dubida, además tiña un estilo moi particular, senón que era un home, eu sempre digo que Piñeiro, sempre dices, é cisterciense, porque vive de maneira humilde, non? Pero tamén é filipino, como Felipe II, no Escorial. El goberna o galeguismo dende o interior a través da carta, da epístola, que o xénero, non tiña partido, pero tiña papel e tiña pluma para escribir. Ti citas unha das cartas que eu titulaba como Epístola sobre o comunismo. E ti ten en conta que esa carta escríbese a noite de Navidad do ano 64. É dicir, a un rapaz que estaba facendo o servicio militar aquí na ETEA, Basilio García, escríbelle a un rapaz unha carta maciza, como ves, de 2 folios a un espacio, sobre o debate sobre o comunismo. E un dice, hai que ser unha persona moi firme na defensa de posicións que pensa que son, exixen que eu ese rapaz de 19 anos lle conteste mañá unha carta, como se fose o primeiro ministro dos Estados Unidos, que lle unha carta con un cuidado, con un maravilloso. Eu nese aspecto, pois, como a ti, disfruto moito da expresión escrita de Piñeiro sobre calquera idea. Como amasa as ideas, como as pule, como as redondea, hasta que realmente un vai arrastrado por unha prosa, coño, elegantísima e extraordinaria, non? Sí, dende logo que sí. Por eso de aí que o alcume como un intelectual filipino, no sentido de que lle daba unha importancia enorme á epístola, ese xénero que hoxe está completamente fora de lugar. Eu insistí moito neso aquí a xente dos archivos, é o último caso concreto, material, evidente, dun estilo que se perdeu. O estilo epistolar. É como escribe a todos, é dicir, el como non deixa nunca sin respostar un requerimiento escrito. É máis, garda todas as cartas, todas, e nas que ele escribeu que lle parece que sería conveniente garantizar que quede conocimiento escrito do que se fala, porque a outra persona, o que recibe o en fin, non perde, extravía, non sei que, entonces el desa deixa unha copia de su puño e letra ali adiante. E, bueno, nese aspecto é unha iredes encontrando, atopando cada vez máis, pois, motivos que vinculan a unha figura como esta que tuvemos afortunadamente, pois, bueno, nunha fase moi dura da nosa historia, que non había... E en certa medida eu creo que a originalidade do personaxe responde á dificultade do momento político, e a gran tristeza que temos como sociedade é que se reducira todo o capital humano do galeguismo na figura de Castelao durante o século XX, porque como país ninguén dubida da originalidade nin do xenio que tivo Castelao e do seu compromiso fondísimo co país, pero é que, digamos, condear a figuras como Otero Pedrallo, a Vicente Risco, ou ao propio Ramón Piñeiro, a Celestino Fernández de la Vega, a García Sabel, o esquecemento, é unha irresponsabilidade, porque Galicia é un país que é certo que está políticamente a nivel social moi atrasado, pero a nivel intelectuales sempre fomos un país punteiro. Temos o máis fino da intelectualidade no século XX. Piñeiro pudo ser o Jordi Pujol galego, Piñeiro pudo ser
o Joan Fuster valenciano en Galicia, e Piñeiro foi condenado por a propia sociedade que o esqueceu, e iso tamén temos que entonar o mea culpa, a ser prácticamente a construción dunha etiqueta moi simplista de piñeirismo, que se acabou empregando como que o Partido Popular ou o Partido Socialista metan gaitas na sintonía de campaña electoral. Iso non é o piñeirismo. O piñeirismo é un desafío político. É o desafío de que a axenda política dun partido político, da sociedade, do Parlamento, de calquera institución, da Xunta, da Presidencia, do Consello de Cultura, se deseñe de acordo a observación, o análise. Decía Carlos Casares, unha frase que me gustaba moito, nunha entrevista, eu non coñecín a Carlos Casares, eu son do ano 96, cando morre Carlos Casares en 2003, eu son un neno, pero colaboro con moitas cousas que a Fundación Carlos Casares. Carlos Casares dicía nunha entrevista que lle fan na Televisión de Galicia que Piñeiro foi tan original ou foi tan importante, tan relevante, porque era o home mellor informado na sociedade máis desinformada de toda a península. Entonces, ele era un home que aproveitaba todo o que a sociedade rexeitaba. Era capaz de falar con... Eu conteille no Consello da Cultura Galega 1700 correspondentes no arquivo que alberga o Consello da Cultura Galega. 1700 correspondentes. Josep Benet, Jordi Pujol, intelectuais ingleses, americanos, alemáns, franceses, vascos. Ele está en contacto en Cataluña coa xente de Cris Cataluña, que logo había ser Convergencia Democrática, cos de Unión Democrática, coa democracia cristiana catalana, con Josep Benet, cos que logo funde, con Josep Pallac, Pallac, o do PSC Reagrupament. No País Vasco está en contacto tanto con socialistas como coa xente do PNV. É dicir, el tiña un retrato, tiña unha radiografía de como era o mundo no que vivía. E el tiña claro, perfectamente claro, cal era a posición de Galicia. E máis, logo tiña un respeto. Eu creo que o que máis admirei de Piñeiro, a través do estudo da súa figura, coa que teño diferencias, evidentemente, en algunhas cousas, o respeto co que trata os seus contendentes, a xente que non pensa como ele. Iso é algo que se perdeu completamente. É algo que se perdeu por parte incluso de intelectuais moi refinados dos nosos tempos, que non vou a poñer nomes, o respeto contra o que pensa totalmente o contrario que a ti. E el trata-os cunha delicadeza, cun respeto, cun estilo, cunha vocación de estilo, de ser un home non solamente educado, sino un home racional, no sentido máis estrito do termo, que é algo que creo que é admirable que temos que recuperar. Entonces, para rematar xa e abrir un pouco a conversa ao público, é unha figura que os galegos non podemos permitir o luxo de esquecer ou de guardar nun arquivo ou de banalizala, porque Piñeiro e piñeirismo a día de hoxe son cousas moi diferentes. O que se entende por piñeirismo é o que propuxo Ramón Piñeiro. Por lo tanto, este libro que quixo ser é unha simplificación, unha esquematización, unha aproximación a unha figura que, de seguro, que outros pois han de contribuir como intentei facelo con esta breve obra a agra do pensamento político galego, que é a que nos ten que convocar de aquí cara ao futuro se queremos un despertar da conciencia que tanto precisa o noso país. Moitas grazas e grazas por acompañarme. Se alguén ten algún comentario, algunha cuestión, sí. Mira, en que ano morreu Ramón Piñeiro? No 90. 89-90. Sí, no 90. E el xa tiña conciencia de fabricar en ecolóxico, o sea, querían fabricación ecolóxica. Sí, el tiña unha gran preocupación porque a industria galega non levara por diante a riqueza ecolóxica de Galicia. El cría que, digamos, que a política industrial de Galicia fora desenvolta de maneira, digamos, forte ou puxante, pero que non condenase o patrimonio forestal, que se ademais dentro do Consello da Cultura Galega sempre foi unha vocación que tivo moi clara, que non destrozase o gran patrimonio forestal, natural, ecolóxico que había en Galicia. Crían unha industria, por así decirlo, a pequena escala, moi descentralizada, non crían en grandes industrias, sino que a industria estuvera pois presente polo país adiante, que non só se industrializara un punto de Galicia, sino que toda Galicia tuvera unha industria, que fora unha industria transformadora de produtos a pequena escala, que non fora lesiva co medio. E iso eu creo que era unha preocupación transversal en todo o galeguismo ao longo da súa historia. Xa Risco ten unha gran preocupación co tema ecolóxico, ca mantenza, digamos, tamén da estética do país, e é algo que os galeguistas da xeración Galaxia pois tiñan.
non, digamos, coa linguaxe propia do ecoloxismo do século XXI, pero eu sí que me atrevería, e creo que Miguel estaría de acordo comigo, en que tiña un certo preocupación ecolóxica. El sabía que ao desmedrar as capacidades objetivas dun espacio económico, que realmente o que produce é un daño que inmediatamente vai a superar a pequena ventaxa que pode ter inicialmente, non? Entonces, claro, non quería que se sobrepasasen os límites que o propio país podía ter. Exacto. Porque a industrialización, sobre todo a enclave, pois pode transformar un espacio dunha maneira que desconocida incluso. El veía que Galicia nese aspecto era moi vulnerable e que había que estar atentos a eso. A revista de Economía de Galicia e a función de Beiras como responsable cando foi xa da dirección desa revista era estar atentos a esa cuestión, non? Esa cuestión, sí. Realmente Piñeiro, no plano do pensamento político, eu no libro catalogo como un liberal progresista, un demócrata liberal, pero no plano económico un home profundamente crítico co capitalismo. O capitalismo dalle moito medo e cree que hai que controlalo e que hai que regulalo, porque un home que no plano da economía, da visión económica, ten dúas influencias. Dun lado, está moi influído polo humanismo. É certo que no caso del non é un humanismo cristiano, un humanismo laico, pero esa idea da dignidade da persoa humana e no agregado da comunidade política, el cree que o capitalismo non só pode destrozar o medio ambiente, tamén o medio cultural, porque en nome do capitalismo pódese destruir unha lingua. Por exemplo, el dice, recunca na idea de Castelao, o galego é unha lingua útil no mundo, é unha lingua que abre portas no mundo, pero inda que non o fora, de que fora só unha lingua propia de Galicia, tería sentido defendela, non por unha cuestión de supremacismo ou de chauvinismo, por unha cuestión de dignidade. Non pode existir, digamos, comunidade política sin dignidade da persoa. E logo un home moi crítico co individualismo. El cree nos dereitos das persoas, pero non cree no individualismo. El dice que un dos defectos da sociedade galega, na súa antropoloxía, na visión antropolóxica, é a tendencia que temos os galegos a individualizarnos. Como non temos prestixio como comunidade política, como non temos dignificado ese eido que é a cultura, que é un eido político. A cultura é política, e isto entendendo moi ben Bismarck e outros, non? Como non temos cultura dignificada públicamente, temos tendencia a individualismo. Como eu na miña comunidade son un ninguén, voume arredar na miña individualidade e vivir de costas a sociedade. El terma na necesidade dunha idea que hoxe está abandonada, que é a idea de comunitarismo, é dicir, somos comunidade por riba de todo, e a nosa identidade definímola de cara a nós e as nosas preferencias, pero tamén de cara aos demais, na convivencia, na codecisión, na deliberación colectiva. Entón é un home moi crítico co capitalismo, sin ser marxista, sendo moi crítico co comunismo, co totalitarismo de Estado. É un home que ten unha fonda convicción social e demócrata, no sentido xenuíno do término, e humanista. Por tanto, un socialdemócrata humanista non pode non ser ecoloxista, sempre que a ecoloxía e a política ecolóxica se poña ao servizo da persoa humana, dende logo. Non sei se respondín un pouco. Sí, desde logo tiña unhas ideas moi modernas, irían perfectamente co ecoloxismo de hoxe. Sí, dende logo que sí. Bueno, el sería crítico tamén cunha idea, el fala de que o galeguismo ten que ter unha visión integral da política, que non debe de caer no erro de quedar reducido unha agra pequeniña da política galega, enfocarse nunha cuestión moi determinada, só a ecoloxía, deixando e despreocupándose, eu que sei, dos intereses da saúde, ou dos maiores, ou do emprego xuvenil, ou que en nome do ecoloxismo se condene o desenvolvemento económico, ou se cree unha idea do rural como unha especie de biosfera sin persoas. El cría nunha política moi empírica, non? De saber ler os tempos e evitar que o capitalismo devorara a propia comunidade humana e política. Entonces, ele é unha persona que non é crítica co mercado, sempre que o mercado leve por diante a etiqueta de social de mercado. É dicir, que o mercado este ao servizo do home, non o home e a muller ao servizo do mercado. E as persoas non ao servizo do mercado, senón o mercado ao servizo das persoas. E iso é algo que tristemente hoxe algunhas persoas que se etiquetan como liberais, e a min parece un desafío a intelixencia, en nome do liberalismo defendan o individualismo, que é precisamente o contrario do liberalismo.
O liberalismo é a defensa da comunidade política, é a defensa da liberdade da persoa no seno da comunidade política e a defensa da dignidade humana no seno da comunidade política. A defensa do mercado como un fin superior por riba do home leva ao esmagamento da persoa humana por o mercado. Piñeiro, dende logo, é un intelectual que hoxe sería plenamente moderno. Eu sempre o digo no libro. Piñeiro está de moda si queremos que este de moda. As ideas que propoñen, que el propuxo, non están realizadas. A día de hoxe non hai forzas galegas, non hai axenda galega, non hai un sistema político de Galicia, no sentido en que entendemos os politólogos sistema como unha realidade plena, e, sobre todo, non hai un horizonte como sociedade cada onde os galegos camiñemos con claridade. Temos unha clase política que se aproveita do sistema, que vive do sistema, pero que non ten rumbo, que vai nun modern throw, é dicir, nun ir tirando continuo sin saber cara onde camiñamos, servindo a axendas alleas, sexa chegar a Moncloa, sexa ter máis peso outros políticos que nada teñen que ver con nosos intereses. E Piñeiro nese sentido é moi moderno, é un intelectual que eu creo que o seu pensamento ten plena vixencia, é un adiantado a súa época, daí o fracaso tamén naquela altura da súa estrategia, non? Moitas gracias. Nada, un placer. Pois isto tens que explicar todo moi ben a Feijóo, a Rueda. Creo que non lles interesa tampouco. Pois esta charlilla tiras que... Pero non só a Feijóo e a Rueda, o dramático é que aos que están na oposición tampouco lle interesa demasiado. Figuras como él. Poden interesar máis os demais. Pero a Rueda, o da Rueda hoxe foi unha esperpenta, non me faz por iso. Cate eu vega aí ao servicio Radio Galega, nós viñamos no coche, estábamos escoitando e era un esperpento. Como se pode, falando da lingua, como se pode dar o seu discurso, logo, sí, houve ali un parentes que falou en castelán, pero logo fora, a entrevistas da Radio Galega, eran todos en castelán, checo. A muller, as fillas xa lle chaman Alfonsito. E con eso xa digo todo. Pero... non chega nin Alfonso, o sea que xa lle din Alfonsito. Que os nosos dirixentes falen... É tanta mediocridade o que hai. Sí. Gobernando. Que os nosos dirixentes políticos falen castelán para mí non é un problema. O verdadeiro problema é que teñen... Aquí, na Galiza. Sí. Pero o auténtico problema é que teñen aínda hoxe que teñen unha concepción do galego pexorativa e que ya transmitan á sociedade. É dicir, a idea de que un político fale só galego de maneira litúrxica cando ten as cámaras. Isto reflexiona o García Sabel nunha entrevista que lle fan, e di o galego corre o perigo de convertirse nun idioma litúrxico, é dicir, que se fale só como o latín no momento de oficiar a Eucaristía e no momento en que se sae da misa ata o propio cura fala outra cousa que non sexa o latín. E o galego está condenado a eso. E de feito a sociedade, a idea que construíron os políticos do galego é que a lingua galega é unha lingua afastada da sociedade. Piñeiro odiaba ese enfoque. Piñeiro pudo ter acertos ou desacertos e a súa xeración, eu creo que tuvo un erro enorme que foi renunciar a unha aproximación máis intensa co portugués, porque eu son dos que defende que estamos ante o mesmo sistema lingüístico e que temos unha oportunidade enorme na conexión con Porto e con norte portugués. Por certo, na campaña electoral a señora Ayuso veu a esta cidade a rirse dos vigueses, das viguesas e dos galegos e das galegas, negando a conexión por tren con norte de Portugal. E é que si pechamos a Galicia, primeiro, se a pechamos en España e en si mesma, vamos ir a un xogo de suma cero, no cal vamos a competir entre nós. Se abrimos Galicia ao mundo e a Europa, ao norte de Portugal, entramos nunha realidade dinámica na que vamos alá e eles veñen aquí e xeneramos riqueza, encontro. O galeguismo, a gran virtude que tuve, que nunca foi unha forza política que concebira a Galicia como un espacio pechado. Galicia para eles non era fronteira, Galicia era cultura, e a cultura non ten límites, porque ten unha forza creativa e emancipadora que sempre leva a extensión. E o soño de Piñeiro creo que sería que en galego non só se lese en Galicia, que en galego non só lesen os nenos galegos, que de Galicia non só faláramos os galegos, sino que se falara de Galicia en Europa, en Portugal, en Madrid, en Cataluña, en China, en Estados Unidos. E hoxe de Galicia, con perdón, non falan nin os nosos políticos. Eu, pareceme unha falta de respeto, e teño que dicilo, cando o presidente da Xunta trae aquí a señora Ayuso, que é unha inimiga da diversidade, é unha inimiga da xusticia social, do ben común, e, evidentemente, da diversidade cultural. Temos un risco que é que o gran reto que temos que enfrontar hoxe como sociedade é o perigo do centralismo. E o centralismo decimonónico levábanos ao subdesenvolvemento.
O centralismo moderno lévanos á irrelevancia. E cando non existimos na xenda política, deixamos de existir tamén económica, social, cultural, e desaparecemos. E Galicia está correndo o risco xa non só de estar anestesiada políticamente, sino de que se está diluindo, igual que unha pastilla, unha aspirina na auga. E cando queiramos acordar quizás sexa demasiado tarde. Entonces correspóndenos tamén á sociedade galega, cada quen dende a súa idea, os que sexan de esquerda dende a esquerda, os que sexan conservadores dende o seu conservadurismo, reivindicar a nosa comunidade política. Eu creo que en Galicia vívese ben, creo que temos un país rico, temos un país moi desenvolto socialmente e moi subdesenvolto políticamente. Cómprenos desenvolvernos políticamente e fitar para o que nos rodea e intentar facer as cousas ben. Gracias. Teño que marchar. Quería decir que, no sé si traemos atención esto, que o señor Feijóo últimamente cando estaba na Xunta dixo, aí a vista na televisión, que Galicia non é nacionalista, e iso está mal. Por exemplo, Fran decía que a palabra do bilingüismo armónico. Eso é o que Feijóo hai que decir que o patrimonio está aí o nivel patrimonio, está aí Rosalía, etc. Cando ven calquera por aí, o que pregunta por Rosalía é por a lingua. No tren por aí para Galicia, etc. Claro, o señor Feijóo, a ver... Son referentes, eu son partidario a respecto do que dixo vostede, son partidario de que o nacionalismo hai que entendelo científicamente tamén, porque hai unha tendencia de que cando se enfocan outras ideoloxías, socialismo, liberalismo, tal, enfócanse científicamente. Cando nos enfocamos no nacionalismo, damoslle unha interpretación así... Quería decir que non era do bloque, vamos. Claro, pero é que unha cousa distinta é ser nacionalista e outra é ser do bloque. E en parte o BNG ten contribuído a, digamos... O que a sabe que é o bloque. Claro, pero isto non é certo, porque a maioría das persoas que falan galego votan Partido Popular. E o bloque é o partido que máis castelán falantes ten internamente. É dicir, o tema da lingua e política poden ir da mao, pero son realidades distintas. O que se trata do galego é, e non se me entenda mal, de despolitizar a lingua, porque a lingua pertence ao terreo da cultura, non ao terreo da política. E a obriga moral de calquera político, pense como pense, no seno da nosa comunidade política, é de garantizar que a sociedade se poida expresar na lingua que queira. E a política que se fixo en Galicia dende o ano 2009, co decreto do galego, vai encamiñada a furtarlle a miña xeración un dereito a ter unha lingua propia. Porque eu observo con moita mágoa que a meirande parte dos meus compañeros non son capaces de expresarse en galego, con corrección e fluidez. Entón xa non é un problema de que como non falamos galego non somos nacionalistas. O problema é moito máis grave, é que se lle está roubando a unha xeración a súa lingua, que se lle está roubando a un país a súa cultura. As linguas son vehículos de construción de cultura, de ideas. En galego podes escribir sobre poesía, sobre novelas, sobre ensayo, sobre socialismo, sobre conservadurismo, pero se perdemos a lingua, perdemos un patrimonio que é cultural, non é político, é cultural. E os nosos políticos teñen unha obriga e un compromiso de preservarlle a miña xeración o dereito, a se queren eles expresar en galego, poder facelo. Lamentablemente non podemos facelo cos medios que nos dá o sistema público. A miña xeración non se pode expresar en galego, con corrección e con fluidez. Por que? Porque temos un entorno socioeconómico que non favorece o uso do galego. Por que? Porque as horas de galego son insuficientes. E por que? Porque eu como politólogo, por exemplo, o arsenal conceptual da ciencia política non teño acceso a coñecelo en galego, porque a meirande parte dos meus profesores de ciencia política dan aulas en castelán. Un matemático non pode facer matemáticas en galego. Por que? Porque a ensinanza obligatoria non lle dá ferramentas para facer matemáticas en galego. Un biólogo non pode facer bioloxía en galego, porque o sistema educativo público non lle dá ferramentas. Ou un economista, poderíamos seguir, ou un médico. Por exemplo, a miña parella é farmacéutica. Ela optou por facer o traballo final de grado en galego. Encontrouse co problema de que ninguén producía vocabulario, arsenal conceptual sobre a farmacia en galego. E iso é dramático como país. É dicir, que non teñamos esa ferramenta. E se ainda por riba partimos dunha visión completamente estúpida, perdóneseme o concepto, estúpida, de non querer mirar cara a Portugal por un complexo estúpido de inferioridade que temos autoasumido os galegos, de que os portugueses falan unha cousa distinta a nós. Eu isto teño falado moitas veces con persoas que viven na Suíza xermano parlante, non? Ninguén nega que o que se fala na Suíza xermano parlante
é alemán, ou é a mesma lingua, o suízo-alemán é a mesma lingua que o alemán. En Galicia é contraproducente asumir que o galego é, porque iso leva un enfoque totalmente perverso, que o galego é unha lingua que non é comprensible para co portugués, porque iso faite renunciar a toda unha literatura, a un ensayo, a unha ciencia, a uns coñecementos que producen todos os países de lingua portuguesa. Iso fainos, por exemplo, rexeitar unha idea superatractiva que é a de conectarnos por tren, por estradas con Portugal. Fainos rexeitar a oportunidade de ser a porta de entrada do mercado brasileiro, do mercado de países africanos de lingua portuguesa, e fainos rexeitar que os nosos mozos poidan ler a Fernando Pessoa ou a Miguel Torga na súa lingua original, ou poder ler ciencia en portugués. Porque calquera galego con un mínimo coñecemento de galego pode ler en lingua portuguesa. É cambiar o chip, simplemente, deixar de ter unha cultura doméstica e pasar a ter unha cultura global. E entonces iso requiere ter políticos ambiciosos e intelixentes. E a nosa clase política pois non peca de exceso de inteligencia, lamentablemente. Pero bueno. Sabe decir, dixo Fuxo Alberto, nun poema de Manuel Manía, que o galego para falar con xeito hai que mamalo na escola. Sí, hai moito unha cantante portuguesa no periódico dixo que Galicia era un país irmán e houve un tempo que falamos a mesma lingua. E pero o tempo pasado. Claro que sí. Eu estou persuadido de eso, se lle queremos chamar a mesma lingua ou non, xa é unha cuestión de preferencias, pero... Que o valenciano e o catalán é a mesma lingua. En cambio de Galicia e Portugal, que non sei que digamos. Eu que son arraiano, son do Concello de Calvos de Randín, na Raya, no Couto Misto, na fronteira, estou persuadido de que falamos a mesma lingua. Evidentemente tamén hubo un exercicio político por nos afastar. Decía Carlos Casares que el daballe vergonza escribir xeografía con xe. A normativa fixo a que na fixo, non? Fixo un dialectólogo de orixe asturiano, Constantino García, pode ser. Eu creo que foi un erro naquela altura. De todos os xeitos, dende a política tamén podemos facer o convite a que os filólogos, a que a Real Academia Galega, e eu creo que por aí vai o camiño que está facendo a Real Academia Galega, o camiño que está facendo o Consello da Cultura, a Asociación Galega da Lingua, de buscar vínculos, é dicir, sin renunciar ao noso patrimonio, sin renunciar ao que nos é propio, abrirnos ao mundo. Creo que Galicia valle tocando abrirse o mundo e valle tocando aproveitar as sinerxias con Portugal. E Piñeiro nunca foi inimigo dese enfoque. De feito, tiña unha gran amizade con Rodríguez Lapa, con outros intelectuais portugueses. Era un home que organizou congresos de cultura portuguesa en Santiago de Compostela, galego-portuguesa, cultura galego-portuguesa, como un ente a saudade, que el traballa na filosofía da saudade, é un concepto antropolóxico e filosófico ampliamente desenvolto por filósofos e intelectuais portugueses. E dende logo quen disfruta coa literatura de Carlos Casares encontra tamén xeito de disfrutar coa literatura de Miguel Torga, que vai na mesma liña, non? Eses contos da aldea, contos da montaña, non? Que desenvolven os dous. Eu creo que non podemos permitirnos o luxo de vivir arredados en nos mesmos, porque cando nos arredamos facémonos máis débiles e acábanos por controlar dende fora. Tamén, cando en Galicia levaban libros para a zona que falan galego en Astronavia, para en Asturias, dixeron eles, por favor, non vigáis a colonizarnos, porque o que sois. Claro. Bueno. Vamos a la... Sí, arrancamos cando sexa. Pois veña, ti Pois nada. que tes que dar o... Pois nada, pechamos o acto, se ninguén quere facer ningún comentario máis. Foi moi agradable, evidentemente, a conversa con todos vostedes, tamén con Miguel. Nada, agardo velos na próxima presentación do próximo libro, sexa de Miguel se me convida ou meu, ou por aquí estaremos con moito gosto en Vigo. Moitas grazas a todos.